Ola, xente, de aquí e da colá. Escoitades a Bergondo, estamos no máis 55.fm. De que falamos hoxe, Nieves? Ola, ermitas. Hoxe Bergondo fala das tradicións da Bergondo, en concreto do seu patrimonio material e inmaterial do noso concello. Temos aquí a Eugenia, unha veciña de Bergondo Lubre, que lle gustan moito estas temarias que vamos a tratar. Benvida e gracias por estar aquí. Gracias a vos. Bueno, pois por romper un pouco o xeo, vamos a facer un pequeno test. Así conocemoste mellor. Que vos parece? Pois adiante, pois. Cal é a estación favorita do ano? Para min o outono. Que personaxe histórico serías? Bueno, pois sería entre varios, pero quizá Rosalía de Castro. Algo que che gustara facer que aínda non fixeches? Pois gustaríame moito viaxar por o Mediterráneo, nun barco. E se tuveras que escoller un lugar onde encontrarte a ti mesma, cal sería e por qué? Pois quizá a miña casa, a miña horta, por os meus recuerdos, porque é a miña vida. Está aí. Se che digo Bergondo, tú que dis? Pois, se me dis Bergondo, a miña casa, a miña vida, a miña historia. Agora que xa conocemos un pouquiño a Eugenia, queríamos facer varias preguntas. Podes falarnos de ti e do teu interés pola historia local? Pois o meu interés por a historia local é doille contar aos meus pais, á xente máis vella que min, cousas de Bergondo que me gustaba saber, porque un pueblo sin historia, sin memoria non ten historia para min. E podes nos contar algo do Pazo de Armuño? Pois sí, o Pazo de Armuño pertenecía a unha rica familia. O dueño do Pazo tiña 5 fillos, entón, cando viñeron os moros a coller o tributo das 100 doncellas, rebeláronse para liberar a súa irmán e derrotáronos con paus de figueiras. Entón, aí acabouse, deixaron libre a irmán e as outras doncellas que levaban en cautividade. O Pazo de Armuño era unha casa moi importante, a partir de aí cambiaron o apellido e chamase Figueiroa, que é, cambiaron o nombre, mas cambiaron o escudo, puxeronlle unha folla de figueira. No Pazo de Armuño tamén hai unhas cadenas que bueno, non me sale, que se te agarras ali, eras un preso ou tal, agarras ali e quedabas en liberdade. E que nos podes dicir da Fonte da Sarna? Bueno, a Fonte da Sarna, chamanlle a Fonte da Sarna ou a Fonte de Virtú e outros a Fonte de Santiago. É unha fonte que ali levaban os neniños cando eran pequenos e chamabanlle a sarna, cousas na piel. Bañábanos, cambiábanlles a roupa e deixaban a roupa deles a secar ali. Esa fonte está encima do polígono de Bergondo. Ali hai unha forma dunha ferradura que diz que é do cabalo de Santiago, según a lenda. Este ano vanse a cumplir 100 anos do edificio da Senra. Con que objetivo? Pois os emigrantes de Bergondo que marcharon para Nueva York, moitos deles non sabían nin ler nin escribir e ao chegar aló, pois aportaron cartos para facer unha sociedade e cos seus fillos ou veciños de Bergondo non tuveran que marchar como a eles por o mundo sin saber nada. Formaron unha sociedade e fixeron a Senra, o edificio da Senra, que era unha escola para facer. Xa daquela pensaban facerlle biblioteca, piscina e todo iso. Foi inaugurada 2 días antes da que estallara a guerra, inaugurou o gobernador civil de turno e a súa muller, e aos 2 días estallou a guerra. A el fusilaron e a súa dona sacaron de paseo. A ti pareceche que o edificio da Senra sufriu as consecuencias da dictadura? Pois sí. Estuvo ocupado por a Falange, por campamentos que viñan da Falange, e deixaron-no abandonado e incautou no franquismo. E sabes como se fixo con el o Concello de Bergondo? Pois o Concello de Bergondo
O sea, a sociedade que había en Nova York tiña uns cartos e quería volver a recuperar a Senra. Entón eles non puderon conseguirla e conseguiron o ayuntamiento, cando era alcalde José Carabel Balsa. Por que crees que é importante dar a conocer a historia destos edificios? Bueno, pois eu creo que é unha forma tamén de facer xusticia aos emigrantes que lucharon tanto por tela. É parte da nosa historia, da nosa... Está ben recuperalo. Bueno, pois antes de despedirnos, creo que tes algo que enseñarnos. Aquí, despois de cada sesión de máis 55.fm, facemos unhas preguntas moi difíciles sempre aos nosos invitados. E unha delas vai ser esta. Se non poideras volver á túa casa e tiveres que levar unha sola cousa contigo, cal sería? Pois un colgante, unha cadena e un anillo que levo ao cuello. A cadena era do meu marido e o anillo un regalo de meu pai para a miña filla, cando empezaba a ter demencia. Que bonito, Eugenia. Moi ben. Adiante, Nieves. Ata aquí chegamos. Moitas gracias, Eugenia, por estar aquí con nós. E gracias por compartir este ratiño con nós e cas persoas que nos escoitan. E a vos, xente de aquí e da colá, estamos en Bergondo. Estade atentas e atentos ao novo episodio da canle de YouTube de Bergondo. Moitas graciñas. Graciñas a vos.